Bo día. Ben, antes de nada quería comezar dando as grazas a Luis García Soto porque, como sabedes, tivemos que facer un cambio de programa por causas alleas a Aula Castelao e tivemos que chamar a Luis en festivo, pedirlle que cambiara o día e, bueno, queremos agradecerlle a súa disposición. Ben, para Aula Castelao é unha honra e unha ledicia contar coa presenza de Luis García Soto. Licenciado en Filosofía, tamén en Dereito, e posúe o doutoramento en ambas as dúas especialidades. Desde 1989 é profesor titular de Filosofía Moral na Facultade de Filosofía da Universidade de Santiago de Compostela. Nela tamén foi decano dende 2005 a 2013 e redactor do Código Ético no ano 2007. Os seus temas principais de investigación e interese son postestructuralismo, posmodernismo, as relacións entre literatura e filosofía, especialmente no ámbito galego, cuestións de xustiza, de ética e de política, entre outros. Probablemente un dos asuntos máis constantes do pensamento de Luis García Soto, pola súa duración ao longo dos anos, sexa a cuestión do pacifismo. Esta preocupación cristalizou na obra Paz, Guerra e Violencia. Como él mesmo afirma, cito literalmente desta, como profesional, como traballador intelectual público, consideraba inexcusable ofrecer unha aproximación crítica e constructiva aos fenómenos da guerra e da violencia, feita desde unha perspectiva que puidese contribuir ás deliberacións e posicionamentos da sociedade. Ten realizado multitude de artigos, capítulos de revistas, traducións, máis o seu ámbito fundamental é o ensaio. E aposta pola súa publicación en galego, aínda que despois poida ser traducida a outras linguas. Neste senso, publicou obras como Outramente Bartes, O labirinto da saudade, polo que recibiu o premio de ensaio Carballo Calero, Bartes filósofo, que foi premio Ramón Piñeiro de ensaio, entre outras moitas obras. A última publicada é O camiño dos faros, diario de viaxe. Para finalizar, quería salientar o respeto intelectual e o afecto dos membros da Aula Castelao ao profesor Luis García Soto e agradecerlle a súa presenza hoxe aquí. Moitas grazas. Hola, bon día. Antes de nada, agradecer á Aula Castelao pois este convite a participar na Semana Galega de Filosofía, que é o número 41, e sendo o número 41, significa 41 anos, pois é toda unha xesta absoluta, non? Entón, isto xa é unha satisfacción, polo menos celebrar estes 41 anos, eu diría casi xuntos, porque no meu caso, aínda que é a primeira vez que participo con unha conferencia, con un relatorio, con comunicacións, teño o récord absoluto de participacións, porque debo ter participado 20 e tantos anos, ou seja que para min poder agora, este ano que non, como fago esta conferencia, pois non podo presentar unha comunicación, non, me parecería duplicarme un exceso, non? Pois é unha satisfacción moi grande poder celebrar coa Aula Castelao pois estes 41 anos, no que é un auténtico mérito, récord, conseguir concitar pois alrededor da filosofía ou a filosofía como fermento, como núcleo, pois unhas xornadas de reflexión anualmente sobre temas sempre moi acaídos, moi actuais e con moita proxección, o cal significa o enorme traballo que hai detrás da organización. E ao longo destes 41 anos, pois as diferentes persoas que teñen desfilado na organización e conseguido pois transmitir
esa especie de antorcha olímpica, non? Entón, nada, moi agradecido a Aula Castelao, moi agradecido a todos vós que estades aquí. Espero que sexa frutífera esta semana e que estou convencido de que si vai ser, porque é a tónica xeral desde hai moitos anos. Si máis, casi vou empezar para non enrollarme demasiado co que vos vou presentar aquí, non? Con este título un tanto enigmático de Senda, Mar, Eira. O subtítulo, pois, aclara un pouco máis: Teo, ontoloxía, meontoloxía e deontoloxía. Agora vai ser unha reflexión, digamos, un tanto asistemática, porque o que vou facer é, a partir do que esta ruta que se chama o Camiño dos Faros e do que eu escribín sobre esta ruta, que é o libro que mencionou Monse, que do ano 23, pois reflexionar sobre estas cuestións. Entón, o primeiro vos presento o Camiño dos Faros. O Camiño dos Faros é unha senda litoral de 200 kilómetros a pé entre as vilas de Malpica e Fisterra. E é unha ruta establecida en 2013 por a Asociación do Camiño dos Faros, que é unha asociación que hai en Malpica, unindo vieiros camiños preexistentes, camiños de pescadores, camiños de percebeiros, fundamentalmente, e de labregos. É dicir, son camiños que van exactamente pola beira da costa, fundamentalmente polo límite da costa. Isto me parece a min que xa permite unha reflexión sobre os límites, sobre estar no límite. Este camiño, estes 200 kilómetros, pode facerse, e nós vamos seguir este esquema, en 8 etapas. Cada etapa de 20 e tantos kilómetros, andando aproximadamente unhas 8 horas, en algún caso un pouco máis, debido á dureza da etapa, e tendo en conta as vilas nas que se pode facer noite. Por iso temos Malpica, Niñóns, serían Ponteceso, o lugar para facer noite, Niñóns, Ponteceso, Laxe, todo isto son vilas. Laxe, Arou, esta etapa é máis breve, ten só 17 kilómetros, e poderíase pernoitar en Arou, Camariñas, 32 kilómetros, Camariñas, Muxía, Nemiña e Nemiña, Fisterra. E, como vos digo, é un camiño que vai estrictamente polo borde da terra e sobre o mar, moitas veces sobre acantilados. Despois, para fazer o camiño, si con esta intervención miña e outras referencias que teñades, a información básica tedes nesa páxina que aparece aí, o Camiño dos Faros, que é a páxina da Asociación o Camiño dos Faros. E o percorrido se pode facer pois nesas 8 etapas que aparecían aquí, que son as que encontrades na páxina do Camiño dos Faros, ou en 7 etapas, porque esa se pode unir Laxe, Arou, Camariñas, Muxía, se pode unir, reducir a 2 etapas con facilidade. É dicir, que poderíamos facer, se andamos todo seguido, nunha semana. Eu non recomendo facelo todo seguido polas condicións que exixe o camiño. É dicir, que non se pode facer se chove, se hai vento, moitas partes tampouco se poden facer, depende da velocidade do vento, e hai moitas que se o vento con frecuencia está en 20 e máis, e por aí non se pode ir, se hai néboa tampouco, e hai que ter un equipamento mínimo para facelo. Entón, é mellor facelo, por exemplo, andar un domingo, un sábado, en 8 fins de semana, porque se chega o fin de semana seguinte e chove, pois non vou, e escollo ou andar sábado e domingo, porque tamén temos en conta isto como é a climatoloxía. Hai que intentar facelo en días bons e longos, como pode ser o final do inverno, a primavera, e o verán, o inicio do outono. E no verán, pois, hai máis xente.
como característica. No resto do ano, pouca. Dificultade do camiño, podemos dizer que media. É dicir, as dúas primeiras etapas e as dúas últimas son duras, o sea, son realmente duras. Si se lee a páxina do Camiño dos Faros, pois non di eso, de que o Camiño dos Faros se pode facer nunha cadeira de rodas. Bueno, nunha cadeira de rodas non se pasa do primeiro tramo na primeira hora e media, non? Entón, as dúas primeiras etapas e as dúas últimas, Malpica, Niñóns e Niñóns Ponteceso son duras, e Musía, Nemiña e Nemiña Fisterra son tamén duras. Son sendas abruptas, sobre cantins, en algúns momentos de 200 metros de caída, co cal podedes imaginar como é. De todas maneiras, non importa que haxa 200 metros ou 5, porque para matarse chegan 5. Entón, digamos, a altura é un detalle secundario, non? E as etapas medias, a terceira, cuarta, quinta e sexta, son suaves e son carreiros que discorren por enseadas, bosques, praias, bueno, estas son suaves. Entón, facendo unha media, podemos quedarnos en que a dificultade é media, tendo en conta que o que vos dicía, que as primeiras e as últimas son duras. Atractivos, pois como vedes aquí son vieiros, enseadas, cantís, aldeas, vilas, castelos, praias, aves, como os animais que máis podemos ver, bosques, moitas flores, mares, ríos, fervenzas, muiños, ermidas, castros, dolmens, cabos, portos, rías, montes, lagoas, penedos, dunas, podemos dicir, ten moitos atractivos tanto naturais como podemos dicir culturais históricos, é dicir, desde prehistóricos, porque é unha zona con abundante megalitismo, a restos de todas as épocas históricas. Vale, o meu itinerario persoal, eu fixen o camiño enteiro 3 veces, no 2020, no 2021 e 2022. No 2020, comecei en inverno, colleume a pandemia e o confinamento o 15 de marzo, tiven que parar, e continuei 2 meses despois, cando se levantou o confinamento, por lo tanto, acabei no verán. E ese ano, na parte final, o fixen con un colega, con unha colega, pero sempre, en xeral, fixen o camiño eu só, é dicir, non fui nunca con outras persoas excepto aí. Logo, no ano 21, o fixen na primavera, enteiro. E no ano 22, no inverno, primavera, aí no 22 intentei facelo mantendo a secuencia de todo o camiño, paso a paso, non? E o fixen entre o final do inverno, creo que foi o 28 de febreiro, comecei, e acabei en torno ao 18 de maio. Non? Que motivos tiven para facer o camiño? O primeiro, unir trozos do camiño. É dicir, eu, e por outra parte, os trozos do camiño con fragmentos de existencia, porque eu coñezo a zona e a transitei desde hai máis de 40 anos, así como a Semana Galega de Filosofía. E entón, ao longo deses 40 anos, fixen o camiño enteiro, digamos, por estrada, sea de carro, estancias en distintas aldeas ou vilas do camiño. Agora, de Malpica a Fisterra, non o coñecía totalmente. E por iso o motivo para facer o camiño era, por unha parte, unir eses trozos do camiño, o coñecido e o descoñecido. E por outra parte, pois, a miña propia experiencia ao longo deses 40 anos, os momentos que tiña pasado polo camiño, pois tamén unilos, non? É dicir, unir tanto trozos do camiño como fragmentos de existencia. E, ademais, eu penso que cada vez que se fai un camiño, unha ruta ou algo polo estilo, pois hai unha procura de sentido ou polo menos unha abertura ao sentido. Non? Si facemos un camiño que confiamos, por exemplo, o Camiño de Santiago, confiamos no sentido que os outros
lle deron a ese camiño. É como un abandonarse ao sentido dos outros, un sentido que nós descoñecemos. No caso do Camiño dos Faros, pois por unha parte é un camiño de labor, como vos digo, de pescadores, percebeiros, basicamente, tamén labregos, non? E tamén un camiño de ocio, desde o momento que existe como ruta establecida pola Asociación O Camiño dos Faros, non? Pero comezar a camiñar significa confiar en que en esa ruta hai algún sentido que en algún momento se pode revelar e que algo que non depende de un sino dos outros. E despois, nesta abertura ou procura de sentido, considero importante a natureza, porque este camiño, pois é a pesar de que pasa por vilas e todo iso, é fundamentalmente un camiño deserto, é dicir, o protagonista é a natureza, a costa e o mar. E algunha vez introduce un pouco, entón temos bosques, montes, fundamentalmente a natureza. E eu tamén diría a persoa, porque cando nos poñemos en marcha para calquera destas cousas, hai unha bagaxe que levamos, que non coñecemos, que esquecemos, que tamén se moviliza, non? Entón, tiña estes dous motivos, unir trozos do camiño e unir fragmentos de existencia, e tamén unha certa abertura, procura de sentido. Vale, entón vamos etapa a etapa, é dicir, estamos en Malpica. Malpica é unha vila que está no inicio, que casi no medio da chamada Costa da Morte. Costa da Morte iría, bueno, entre Caión e Carnota, entre Caión e Muros, entre Coruña e Muros, aproximadamente. Outros dirían que comezan Malpica e acaban Fisterra. Entón, eso é demasiado restringido. Entón, a primeira etapa sería isto de Malpica a Niñóns, e comezamos a andar en Malpica, que é unha vila de pescadores, etc. E tamén vila turística no verán, e chegamos desde Malpica ao Cabo Santo Adrián, e temos enfrente unhas illas que son as illas Sisargas, non? Entón, a primeira experiencia que temos, e que é unha experiencia constante ao longo do camiño, pois é a beleza da paisaxe, é dicir, a paisaxe o que estamos vendo, non? A paisaxe que nos aparece como unha imaxe, inclusive diría eu que como unha foto, porque facilmente intentamos reter con algunha foto o que estamos vendo. Entón, a beleza como unha forma de manifestación, neste caso da natureza, e eu diría que sería como un cristal que se pon diante de nós e que, de alguma maneira, actúa como espello porque nos devolve, en certa medida, a nosa imaxe e, ao mesmo tempo, como unha lente porque nos fai ver cousas nesa paisaxe. Entón, esta experiencia da beleza que temos inicialmente, este é un traxeto moi fácil, é unha senda de terra, porque en Santo Adrián hai unha ermida que de alguma maneira é o patrono Santo Adrián de Malpica, e hai toda unha serie de romerías asociadas nesa ermida, e entón o camiño moi fácil, é dicir, un paseo de 3/4 de hora, absolutamente cómodo, non? Por iso disfrutamos da vista, non? Desta paisaxe, que nos aparece, diría eu, como un obxecto total. Inclusive diría aí que a beleza é unha barreira, é un obstáculo. A beleza nos dá a sensación de posuir ese obxecto, a vista, posuir a través da vista, e verdadeiramente penso que o que fan moitas persoas é que xa chegan a Santo Adrián con unha sensación de plenitude e xa dan a volta, xa non continúan, xa estamos cheos. Isto, digamos, é a experiencia típicamente nosa posmoderna de consumir imaxes. Entón, aquí xa consumimos a imaxe, xa posuímos a través da imaxe ese obxecto, e entón, pois nos damos a volta, e iso sí, prometemos retornar, non? Esa experiencia do prazer e a repetición. Si seguimos, damos a volta do Cabo Santo Adrián, temos as illas Sisargas diante, entón desaparece todo indicio ao resto humano, non?
hai nada, non hai ningunha casa, non hai ningunha edificación, non se ve ningunha poboación, nada, só hai costa, acantilados e costa. É a perspectiva que temos. E aí teríamos a segunda experiencia ou sensación que sería de soidade, estar sós nun lugar ao mesmo tempo solitario, nun lugar deserto, estar un só. Entón, eu creo, por lo menos a miña experiencia, é experimentar esa soidade como liberdade, ter unha repentina sensación de liberdade. Liberdade como ausencia de impedimento, é dicir, como que nos vemos libres de calquer coacción, e ao mesmo tempo como capacidade, como sentirse forte de poder facer cousas. Eu asociaría este primeiro flash, que poderíamos dicir así, ao iniciar xa de verdade o camiño, pois a entregarse a un camiño, como pode ser o Camiño dos Faros, o Camiño de Santiago, supón, de alguna maneira, algún punto de fuga con relación á nosa cotidianidade, ao noso cotián. E no meu caso, o punto de fuga é con relación ao traballo. Non é que o meu traballo me disguste, ni moito menos, estou moi contento con o meu traballo. Detesto a cantidade de traballo que levo tendo hai, pois eu que sei, 20 anos, sobre todo. Entón, creo que esta sensación de liberdade aparece como o reverso do cotián, que podería ser que eu estivese fuxindo da miña casa, porque estivese unhas relacións persoais insatisfactorias, entón fuxo no camiño, ou que estivese fuxindo, digamos, do contexto político-social, fuxo da rúa, e entón me entrego ao camiño. No meu caso, o punto de fuga estaría aí. E o seguinte que aparece, cando seguimos avanzando, é propiamente o camiño, porque absorbe todo. É dicir, o camiño, como ten unha dificultade, unha exigencia, absorbe o pensamento. É dicir, non podemos pensar, non podemos disfrutar, só podemos andar e parar. E creo, se avanzamos, por exemplo, estes tramos sería Malpica, Santo Adrián Veo, aí temos unha pequena poboación, Veo, Seiruga, hai unhas cantas casas, e chegamos a Barizo, ao porto de Barizo, onde vamos a ter que facer unha pequena subida difícil de aproximadamente 20 minutos, e se paramos antes de subir e facemos unha pequena reflexión desta experiencia que é encontrar o camiño, o que é o camiño, eu creo que distinguiríamos 5 camiños con que nos enfrentamos. O que podemos chamar o camiño ideal, que é o camiño do cálculo, dicir, levo andadas 2 horas, cantas horas me faltan, que distancia hai. Este camiño o podemos chamar ideal ou matemático, o camiño do reloxo, non? E o camiño que tamén lle poderíamos chamar atlético. Hai persoas que fan este camiño e outros con un sentido atlético. É atinxir un obxectivo, vencer unha dificultade. Logo, habería un segundo camiño, que sería o camiño xa non ideal do cálculo mental, sino o camiño corporal, o camiño das sensacións. Poderíamos dizer o camiño físico no sentido de camiño fisiolóxico do corpo. E o camiño, digamos, da saúde, é dicir, o camiño fitness, para dicirlo pedantemente. Entón, este segundo camiño nos coloca con estas sensacións corporais. O terceiro camiño que lle ponemos material, pois é o camiño propiamente xeográfico, é dicir, unha xeografía, é dicir, un trazado na terra, unha liña trazada na terra que ten unha materialidade, é dicir, ten algo natural e ten moitos componentes culturais. Aquí é verdadeiramente cando aparece singularmente o Camiño dos Faros. As outras dous camiños son experiencias que podemos ter sin ningún camiño. É dicir, é igual facer o Camiño dos Faros que estar nun gimnasio.
É dicir, o camiño corporal é exactamente igual ás sensacións corporais. E o camiño ideal vale calquer camiño, vale calquer competición, calquer obstáculo, etc. Aí, no terceiro, nos aparecería o camiño material, xeográfico. Logo habería xa outros dous camiños, que diría o estético, por utilizar esta palabra, que non sería o das sensacións propiamente, senón as sensacións xa refinadas a través dos sentidos, desde a vista ao tacto, non? É dicir, os 5 sentidos. Sería a experiencia da beleza, que a min me parece algo fundamental, moi ligado a este camiño, e unha experiencia que este camiño reporta e que dá lugar non só a vivencia, sino a reflexión sobre a beleza. E logo, poría en último lugar isto de camiño filosófico, o camiño da mente, do pensamento, que son aquelas cousas que podemos pensar na medida que imos facendo o camiño. O que vos dixen antes, encontrome en soidade e plaf, teño un flash de que me sinto libre. Bueno, e hai unha pequena reflexión sobre a liberdade. Vale, segunda etapa. Xa chegamos a Niñóns, subimos ali en Barizo aquel tremendo promontorio, chegamos ao farol de Nariga, maravilloso, e seguimos e chegamos a Niñóns. Iniciamos a segunda etapa e nos encontramos a cultura, como tamén como protagonista e como unha mediación na relación que podemos ter como camiño. Por exemplo, no meu caso, poño aí a literatura. Cito a Woolf e a Pondal, e de Woolf non vou dizer nada, como de tantas cousas que podería falar, pero non vou dizer nada. Pondal é un escritor galego do século final do XIX, principios do XX, e digamos que nos proporciona unha literaturización do camiño. Nós o podemos literaturizar, eu mesmo, a través de Woolf o literaturizo, mas o camiño está xa literaturizado. Por exemplo, no caso da poesía de Pondal. Desde Malpica até Fisterra vamos a encontrar simplemente na obra de Pondal referencias a todo o camiño. Por exemplo, dado que esta etapa comeza en Niñóns, e Niñóns é unha enseada, unha praia, este verso de Pondal que di: parece un pino leixado do vento, parece botado do mar de Niñóns. E isto, de alguma maneira, esta literaturización, esta literatura, esta mediación, por unha parte, lle dá un significado a este lugar, senón sería unha enseada anódina, entón lle dá un significado. Por outra parte, no meu caso, ou uno a miña propia experiencia persoal, as veces que me bañei nesa praia de Niñóns, tamén, pois, algunha vez me pasou isto mesmo, é dicir, que estaba o mar demasiado bravo, non me dei conta, entón as vagas me voltearon, e encontrei de repente digamos, lanzado sobre a praia, sin nada, xa non tiña nin o bañador, nin as gafas, nada, totalmente sin nada, non? Entón, pasoume isto, digamos, de que fun botado do mar de Niñóns, e non había ninguén ali, nada. Entón, o uno a miña experiencia persoal, pero tamén estes versos dan para fazer unha reflexión sobre a condición humana. A condición humana en xeral, xa non a miña propia. E isto uniría a algo que acontece pouco a pouco a medida que imos avanzando no camiño. No momento que nos metemos no camiño, o camiño absorbe totalmente. Agora, dentro do que deixa como posibilidades, aparecen como uns egos, que son como uns paxaros que revolotean sobre nós, que podemos distinguir tres: o ego empírico, o ego biográfico e o ego trascendental. O ego empírico son o que vai vivendo as distintas experiencias que van acontecendo ao facer o camiño.
E o ego biográfico vai unindo estas experiencias ao que é a súa existencia. É dicir, que nós imos cansos andando e estes egos andan como pasearos, ou se queredes dizer así en plan un pouco menos agradable, como moscas, por encima de nós. E o ego, que chamamos trascendental, é o que medita. E normalmente non medita mentres camiña, senón si nos paramos en algún momento, por exemplo, ali en algún acantilado nos sentamos e tal, e comenzamos a reflexionar, pois unha meditación, por exemplo, sobre os camiños da vida, dado que estamos facendo un camiño, enlazamos isto cos camiños da vida, non? E despois, digamos, a beleza, que é un protagonista absoluto do camiño, que se transforma. Na medida que xa nos metemos no camiño, pois podemos, esta experiencia é diferente en movimento, cando estamos no traxecto ou cando paramos, estamos quietos nun lugar, non? De alguma maneira, cando estamos quietos nun lugar, pois é algo máis contemplativo, e cando estamos camiñando é algo pasivo, non? Entón, esta beleza que vos decía que significaba para min que a paisaxe aparecía pois como un cristal, como unha lente, como un espello, a partir do momento en que nos entramos no camiño, pois a paisaxe pasa de ser espectáculo, que é o que é inicialmente, a pois o ambiente, o entorno no que estamos, inclusive un habitáculo. Pasamos de espectáculo a habitáculo, é dicir, algo que nos acolle, no que habitamos, non? E este habitáculo, se queremos precisar un pouco máis, verdadeiramente é esa liña de terra pola que imos, e temos sempre o contrapunto do mar. O mar como non lugar, non xa por cair, sino que claramente aparece como non lugar. O mar é directamente a morte, non é outra cousa. Se caemos, se nos ponemos a nadar e non regresamos, nos ponemos a navegar e non regresamos, é M-O-R-T-E, morte. O mar é a morte. Entón, a terra aparece como habitáculo, como seguridade frente a esa morte. Como falo da beleza? Claro, porque non... Pois, como un efeito que se produce porque hai uns caracteres no obxecto. Falo da beleza en termos obxectivos. Ese sentido son pouco moderno. É dicir, caracteres que hai nun obxecto e unha disposición no suxeito. É dicir, que simplificadamente a paisaxe, de alguna maneira, adopta pois unha orde ou unha forma e o obxecto, se de alguna maneira adopta unha forma que nos resulta atractivo e nos implica dunha forma afectiva, cognitiva, das dúas maneiras, e podemos dizer algo así como que se converte en circunstancia, non? Aquí podemos retornar a filosofía de Ortega e citar esa frase tan coñecida del de eu son eu e a miña circunstancia, e o que non se coñece é como continúa. Curiosamente se corta aí, e non é así. A frase di, e se non a salvo a ela, non me salvo eu. Isto é moi importante, este comezo. Eu diría que esta frase de Ortega é o cogito dos tempos posmodernos, pero bueno, sin entrar en máis cousas. É dicir, que se converte en circunstancia, non? E isto creo que é algo que produce a beleza. En este caso estou pensando na beleza da natureza, como algo que de alguna maneira responde a uns caracteres obxectivos, é dicir, non podemos alterar infinitamente a paisaxe e que produza ese efeito, non, hai algo que está aí. E logo, ese xogo que podemos ter, de alguna maneira remata en unha forma, un cosmos, ou como que irades, que nos implica, nos acolle, nos chama, etc. Vale.
Terceira etapa, bueno, unha pequena reflexión sobre os animais. Non vemos moi poucos animais no camiño, porque é polo borde do litoral. E ao ser polo borde do litoral, o que máis vemos son aves. E podemos ver destes animais semidomésticos, como son os cans, o gando, pero poucos, porque non hai leiras, non hai campos no bordo do camiño, salvo rara vez. É moi selvaxe, non? Pero sobre todo vemos aves, lagartos tamén, lagartos é frecuente encontralos nos rochedos, coellos, curiosamente hai unha illa que está chea de coellos, non digo cal, para que non vaiades. Agora ben, está absolutamente chea de coellos. E insectos como avespas, tamén abellas, bolboretas, algunha lontra, non? E logo nos peixes puxen aquí unha reflexión ao pasar precisamente pola praia de Niñóns, lembrei que ali unha vez me picara un escarapote. E entón unha reflexión a facer é o distinto que significa dicer picoume un escarapote a pisei un escarapote. E realmente o acto foi o mesmo, non? Vale, iso é unha pequena reflexión. Logo, pois isto da compañía, porque é unha cousa, se se vai o camiño só, pois, de alguma maneira, a soidade, aínda que eu a levo moi en positivo, polo motivo que vos dixen, pero non descarta o encontro, o acompañamento, non? E os animais, igual, os animais que están nese litoral están tamén bastante sós, non? Entón, por exemplo, ao mellor paramos nunhas rochas e tal, estamos un rato aí sentados, 5 minutos, e ao cabo dun momento, pois aparecen un lagarto, e se senta, e a unha distancia prudencial, e nos observa. É dicir, o lagarto tamén valora a compañía. Ou, algunhas veces, pois unha cousa curiosa de ver que unha bolboreta durante varios minutos ven ao redor, non? E, bueno, digo, carai, debe ser o único animal amável que encontrou son eu. Vale, e logo hai unha reflexión, puxen aí piscifactorías, porque hai algunhas sobre a natureza administrada, e dicir todo iso. Logo, que encontramos en esta terceira etapa? A historia, porque xa desde o primeiro momento hai petróglifos, dolmens, pero aquí xa é unha auténtica pasada, é dicir, entre Ponteceso e Lastre. É dicir, hai dolmens como o dolmen de Dombate, que é un dolmen que está recuperado e musealizado e con moita información, castros como a cidade de Borneiro, que son impresionantes, pero hai antes xa, nada máis empezar, pasamos ao lado de petróglifos, dolmens, castros, excavados, non excavados, etc. E encontramos aí a historia. Por outra parte, pois en Ponteceso, encontramos a casa de Pondal, o poeta Pondal, que é un dos poetas importantes do Rexurdimento, a Fundación Eduardo Pondal, e ao longo do camiño está absolutamente presente, porque Pondal poetizou moitas destas localidades, pero non só as localidades, os cabos, os golfos, todo. É dicir, entre Malpica e Nemiña, que está ao final do camiño entre Nemiña e Fisterra, porque de neno estudou o que son as primeiras letras en Nemiña e facía ese percorrido. Cando empezaba o curso, marchaba a Nemiña, estaba en Nemiña todo o curso, estudaba ali con outros 10, 15 nenos nunha casa reitoral. E entón, todo isto aparece poetizado. O Rexurdimento tamén aparece Rosalía, porque Rosalía ten unha novela que se chama A filla do mar, La hija del mar, que se desenvolve en Muxía. E entón, o Rexurdimento podemos
o que son estes autores do Rexurdimento básicos, como son Rosalía e Pondal, pois os encontramos no camiño. Rosalía estivo en Muxía, pasou ali unha temporada porque era amiga dunha irmá de Pondal e, por suposto, de Pondal. Claro, cando era unha rapaza moi nova, e a Filla do Mar o escreveu cando tiña 20 e poucos anos. E é unha novela que se desenvolve en Muxía. E tamén encontramos a Castelao e a Xeración Nós, porque no camiño de Ponteceso a Laxe, pois cando pasamos polo Castro de Borneiro e polo Dolmen de Dombate, hai unha senda que é un río que ten 20 e tantos muiños, e nestes muiños hai algunhas, digamos, cruces, imaxes medievais, e entón hai algún cartaz que recorda primeiro que Xocas, que da Xeración Nós, fixo a excavación primeira do Castro de Borneiro, e tamén pois, as reflexións de Castelao sobre as cruces de pedra e todo iso. Entón encontramos en este trozo entre Ponteceso e Laxe pois, nomes propios e en xeral deste, digamos, personaxes característicos do galeguismo e nacionalismo. De aí que puxen aí o Castelo de Lourido, que é un monte, unha elevación, desde onde que temos unha vista magnífica sobre a ría de Corme e Laxe, unha vista moi panorámica, moi ampla, como vista ampla pode ser a mellor do camiño, pero hai outras que son verdadeiramente espectaculares tamén. Entón, se nos sentamos ali no Castelo de Lourido e acabamos de pasar por esta bagaxe histórico, poético, cultural, pois podemos ter unha visión de Galiza. Eu utilizo a palabra visión sumando alucinación máis concepción. É dicir, que nós vemos aí unha paisaxe, como vos decía, que xa é un habitáculo, algo que habitamos, podemos pensar que iso é como un fragmento, unha metonimia de algo máis grande que é Galiza. E entón, temos esta alucinación de estar en un país que se chama Galiza. E a isto unimos con facilidade a unha concepción histórico-política de Galiza, porque como temos de alguma maneira visitado a Pondal e a Castelao, pois en eles encontramos esta idea, unha idea de Galiza como suxeito histórico, un suxeito histórico vinculado a outros, como tanto no caso de Pondal como no caso de Castelao, como de España, está integrado nese conxunto que como se fose unha arquitectura de varios pisos, Galiza, España, tamén Pondal marca moito Hispanoamérica, tamén Portugal e a lusofonía, e logo poderíamos dizer Europa, máis ou menos. E na nosa época, pois a isto lle temos que engadir a globalización. A globalización xa como un fenómeno, digamos, non como algo estatal, como unha vertebración de tipo institucional estatal como é outra, sino de tipo social, económico, basicamente cultural. E isto nos pode levar a unha meditación sobre Galiza e a política en Galiza. No meu caso, unha reflexión, pois, por exemplo, sobre que influencia ten na vida de Galiza. Tivo estas ideacións de Pondal, de Castelao, de tantos outros. Pois eu diría que entre o 97 e o 2005, pois, teñen unha hexemonía na cultura política que desaparece por completo a partir de 2005, por poner unha data, e esta sería a primeira reflexión que faría. Despois, en parte, por que desaparece e como que tería que ver coa situación actual? Pois coa desaparición de Galiza como referente. É dicir, a globalización supón un mundo basicamente de imaxes, e neste mundo de imaxes hai unha grande dificultade para
que existan significados propios, e xa non digo referentes, é dicir, que Galiza non existe como referente, é dicir, no sentido máis simple e brutal da palabra, en xeral, para, digamos, os galegos máis novos, pois se vos facedes o camiño dos faros e vedes unha praia, pois a mellor pasades destes tres niveis, o nivel ideal atlético, que o nivel fisiolóxico fitness, e ao nivel turístico-cultural, pero xa ao nivel turístico-cultural xa é moito, para que xa significa identificar un referente, pois o que din os turistas cando veñen en Galiza, non? Hostia, que paisaxe, tal, a comida é moi boa, o trato coa xente é estupendo, non? Isto mesmo, visto desde dentro, é difícil identificar, non? É dicir, unha praia para un galego, unha galega, é un sitio onde se pode facer surf ou non. Entón, digo, hai unha perda de referente importante e, por suposto, de significado. É dicir, porque a cultura está absolutamente perdida. Por qué? Porque na formación, por exemplo, a formación que pode receber unha persoa pois na escola, no bacharelato, todo isto, hai unha desaparición dos contidos culturais e moito máis desenvolvimento dos aspectos formais. Hai un aspecto importante, que iso non se pode negar, que a pesar de todas as situacións que digamos, pois hai un mellor coñecimento da lingua galega. É dicir, agora hai unha mellor formación na lingua galega e unha mellor capacidade de usar a lingua galega. Agora, está desligada, digamos, dos significados culturais, porque o que é a cultura galega, a literatura galega, salvo pequenas cousiñas, é totalmente descoñecida, que é o que lle dá un sentido, un significado, como vos dicía antes, vemos a praia de Niñóns e o mar de Niñóns de Pondal, pois lle dá ese sentido cultural, non? Se suprimimos o mar de Niñóns de Pondal, é unha praia aquí como... Vale, entón, vamos a entrar xa na parte dura do nihilismo, non? É dicir, Laxe Arou, como vos dixen, esta é a etapa media máis curta, e a reflexión que realmente arranca desde o principio, pois hai os mortos con nome e sin nome, é dicir, os cemiterios que encontramos e as cruces que encontramos. Podemos partir de Laxe, porque Laxe, e a etapa que comeza en Laxe, hai que dar unha volta a unha península que se chama a Insua, e encontramos ali un faro, e ao pé do faro hai unha cruz que está en memoria de unha persoa que morreu ali. Temos aí unha cruz que ten un nome, ten realmente só as iniciais. E se seguimos bordeando a península, chegamos ao cemiterio de Laxe. Entón, podemos empezar aí, pero isto vende moi atrás. Cando deixamos Santo Adrián e entramos no vacío da natureza, o último que vemos é a ermida de Santo Adrián e o cemiterio. Os cemiterios é o último punto de contacto que temos co social. E os cemiterios é o último punto de contacto que temos cos mortos. Digamos, é o adeus despois do adeus, por simplificar en unha expresión. Entón, aquí temos esta experiencia dos mortos con sen nome, porque teñen nome, pero para nós, para min, non significan nada. É dicir, os cemiterios, fun vendo algúns por curiosidade, hainos moi bonitos ao longo do camiño, moi interesantes, moi variados, pero son xa mortos sin nome. E, por outra parte, na medida que eu estou facendo un camiño que fixen ao longo de 40 anos, hai mortos con nome. Entón, pasar por algún sitio é lembrar a algunha persoa que morreu. E entón,
se esa persoa morreu hai moito tempo, por exemplo, 20, 30, 40 anos, pois temos a consciencia absoluta de que esa persoa non é nada en absoluto. Digo, bueno, eu me acordo de, pero ninguén se acorda desta persoa. Isto foi como ali, por exemplo, entraba, hai unha lagoa, paf, tiramos unha pedriña, cae, pum, fai unhas pequenas ondas, nada. Entón, isto é meditación que ten que ver cos mortos, fundamentalmente, que significan os mortos na vida dos outros? E non significan nada en absoluto. Nada. Isto nos leva ao nihilismo, non? Digamos, entendendo por nihilismo a consideración non só que o horizonte da nosa existencia é o nada, sino que a sustancia da nosa existencia, se queredes, é o case nada. Case nada, non? A nosa vida, viver, é justamente, utilizando unha frase moi filosófica, a negación da negación. Digamos, vivemos porque conseguimos negar o nada. E, digamos, é dicer non ao nada. Entón, isto sería a nosa vida, non? Aí fixen un chiste con nadar, non? Nadar no mar, na morte, nadar, bueno, aboiar no nada, non? Porque é moi representativo do que é a vida, nadar, non? Necesariamente temos que volver á terra. Se non volvemos á terra, acabouse a película. Dicir, o mar é moi bonito, tal, sí, pero acabouse a película. Entón, encontramos entón o nihilismo e o que podemos chamar, como se utiliza moitas veces esta expresión por contraposición á ontoloxía, me-ontoloxía, que significa me-ontos o non ser. É dicir, entón, e isto, o punto de partida, este non ser, puxen aí cruces de Roncudo, do cemiterio dos ingleses, porque esta reflexión que fixen antes sobre os mortos, con e sin nome, podemos radicalizar, non? Porque ao longo do camiño, poño as cruces de Roncudo porque seguramente máis de un o podedes coñecer, o Cabo Roncudo en lugar visitado, ali hai un faro pequeno e aí ao lado tres cruces que non son como a de Laxe, nas que non pon nada, non hai ningunha inscripción, non? E o camiño está cheo de cruces que non pon nada, e non hai tampouco unha imaxe, un Cristo, nada en absoluto, é só a cruz, non? E o cemiterio dos ingleses é un cemiterio que está precisamente entre Arou e Camariñas despois, e que naceu porque no final do XIX se produce un naufraxio de un buque escola inglés, que podemos tomar como símbolo dos moitos naufraxios que hai ali, no que morren pois os guardamariñas en xeral. É un naufraxio producido polo fixadevos a unha roca que se chama Buoy, e entón para os ingleses é Buoy Rock, pero claro, realmente non se refire a ningún muchacho, ningún rapaz, sino ao masculino da vaca, non? E esa rocha pois se adentra moito no mar e claro, é fácil bater na rocha e con tempestade pois naufragar, non, por completo. O cemiterio dos ingleses que durante un tempo estiveron ali enterrados estes ingleses, pero despois os seus corpos foron trasladados e entón está vacío. O cemiterio é un cemiterio vacío que en homenaxe a todos os náufragos da Costa da Morte. E tamén entón unha boa representación desta me-ontoloxía na medida que é un cemiterio xa sin mortos, para os mortos pasados e os mortos futuros. É dicir, cando nós o vemos, é o cemiterio que nos leva á nosa morte e nunca estaremos ali, porque é a representación abstrata da morte. Vale, e isto que damos co nihilismo e a me-ontoloxía, debemos contrastalo co que podemos chamar a ontoteoloxía. E que é a ontoteoloxía? Pois é atribuirlle ao ser trazos divinos.
Isto é o que é a ontoteoloxía. E a ontoteoloxía, despois lle damos unha pequena volta, entra en crise desde o momento que temos unha perspectiva histórica ou unha perspectiva lonxeva. Desde o momento que me vou quedar só no segundo. É dicir, unha perspectiva lonxeva significa que vivemos un número importante de anos, é dicir, como 60, 80, dunha forma, digamos, mayoritaria. Porque se nós fósemos, polo menos en grupos sociais, se vemos o planeta inteiro, pois non se dá así, pero que se pode viver aproximadamente ata os 80 anos. Esta perspectiva lonxeva cambia moitísimo a percepción que podemos ter da vida, porque temos unha percepción, digamos, en duración, no que podemos ver, ademais, liñas de progreso, retroceso, etc., que non se poden ver cando se vive 20 anos, 30 anos, 40 anos inclusive, que son os números nos que estábamos en Europa pois no século XVIII, XIX. Entón, a perspectiva lonxeva no que nos permite ver é a morte dos mortos. É dicir, non é xa, digamos, a intrascendencia que sexa non ir a unha trascendencia, que non hai trascendencia, non. É que a morte se produce na propia inmanencia. A morte dos mortos é exactamente o que nós vemos. E isto dinamita a ontoteoloxía, a seguridade que nos produce unha concepción do ser cos trazos divinos, o sea, que un solo firme, imperecedereiro, etc. De tal maneira que, digamos, non só a nosa existencia remata en nada, sino que a nosa esencia anda por aí. Seguindo un pouco coa ontoteoloxía, non? Bueno, a situación de saída e crise ten dúas vías, unha saída propiamente teolóxica tamén e outra, podemos dicir, ateolóxica. Eu, como diría, a teoloxía, ontoteoloxía non hai que ligalo directamente con teoloxía, digamos, con crenza en Deus, non. A ontoteoloxía é atribuirlle ao ser trazos divinos, non significa creer que Deus existe, non. Nin que ten unhas características. Penso que a nosa situación con relación ao tema de Deus na nosa cultura occidental, pois encontramos unha situación absolutamente paradoxal. E é que é moi fácil, nós non temos ningunha dificultade para pensar o conceito de Deus, non temos a esencia de Deus, que é Deus, que podería ser, como podería ser. Iso é algo que o pensamento occidental afiou moitísimo durante séculos e para nós está no sentido común. Entón, podemos conceber con facilidade a esencia de Deus, pero somos incapaces de pensar a súa existencia. Isto se expresa moitas veces dicendo que Deus é morto ou algo así. Eu prefiro outra expresión, que sería dicer que Deus está de vacacións. É dicir, non diría que morreu, sino que está de vacacións. É dicir, que nós, precisamente por iso, porque podemos conceber como sería Deus, dunha maneira intuitiva, pero non só intuitiva, racional, etc. Podemos falar diso, non? No entanto, se queremos visitar a tenda de Deus, aparece cerrado por vacacións. E non hai maneira de pasar de aí. É dicir, se queredes, dito, volvendo ao das cruces que non teñen nome e que non teñen un Cristo ou outra imaxe, pois nós vemos a cruz, estamos habituados a vela, pero a cruz, e onde está Cristo? Onde está? Digamos, facendo así un chiste fácil, onde está o equilibrista? Non estaba o equilibrista, onde está o trapecista? É dicir, como diría un neno pequeno, non está. Entón, a resposta que lle dá a iso
por eso vos decía que hai unhas saídas teolóxicas e tamén non teolóxicas, por suposto. A teoloxía da liberación é que di que realmente non está porque tes que ser ti o que ten que estar. Esa é a resposta da teoloxía da liberación, que é unha saída da ontoteoloxía que é teolóxica. Bueno, entón, unha. Pero isto xo insisto para que insistir que o camiño, como vemos aquí, mesmo visto desde a óptica da teoloxía da liberación, é que a crise da ontoteoloxía que nos leva á meontoloxía, ou seja, ao enfrentamento con non ser, nos conduce a unha deontoloxía, a que temos que facer algo, simplificadamente. E unha cousa que querería apuntar marginalmente, pero, digamos, para que non me parece que se deba pasar, é que a ontoteoloxía é compatible co ateísmo. Non, é dicir, totalmente compatible. Por exemplo, coas religións positivas. Eu puxen aí o fútbol, non creades que sou un individuo antifútbol, en absoluto, todo o contrario. É dicir, eu son un practicante do fútbol. Hoxe estaría moitísimo máis contento se onte tivese gañado o Deportivo. Non, e teño que recoñecer pois que vin con dificultades xa a Pontevedra, dormí mal, digo, porque o Deportivo empatou, vaya cantada, non? Entón, as religións positivas, que temos que contrapoñer as religións sobrenaturais, as religións positivas son moitas veces ontoteolóxicas, e a ética e a política tamén. Puxen aí o exemplo da ecoloxía, para tirar unhas cantas pedras contra a ecoloxía, dado que eu aquí veño defendendo o camiño dos faros, a conservación, entón non son sospeitoso de ser anti-ecoloxía, non? Pero entón vou poñer dous exemplos en Camelle, que é unha localidade que está xusto antes de Arou, o estadio e o cemiterio están contiguos. Vemos aí unha convivencia entre a religión positiva e a religión sobrenatural. De tal maneira que os domingos os mortos poden ver o partido e ao mesmo tempo a xente cando está vendo o partido ten un recordatorio do cemiterio ao lado. Digo isto como ontoteoloxía tamén nas religións positivas. Ou en Muxía, un pouco máis adiante, o Santuario da Virxe da Barca, ten ao lado o monumento á ferida. O monumento á ferida é o monumento, pois, digamos, aos voluntarios, ás accións emprendidas contra o Prestige, os vertidos do Prestige. Entón, a religión sobrenatural que preside aí a Virxe da Barca, se vemos, se ides ali, un sitio precioso, veredes que hai unha continuidade entre esa crenza religiosa na Virxe, etc., e ali, ao mesmo tempo, hai unhas pedras ao redor do santuario, pois o temón, que sería o leme da barca na que chegou a Virxe, a pedra dos cadrís, que é moi boa para as dores de espalda, a pedra da valar, a pedra dos namorados ou namoradeira. É dicir, hai unha continuidade entre esa religión sobrenatural e un animismo. E eu diría que o monumento á ferida, sin ser así excesivamente provocador, pois tamén hai esta, na ecoloxía é moi fácil encontrar esta continuidade entre unha posición que podemos chamar filosófica e o animismo. Apuntei aí Gaia, digamos, non é nada difícil ver literatura ecolóxica animista ao mesmo tempo. Isto é para simplemente alertar que a ontoteoloxía pois se dá tanto, perfectamente compatible co ateísmo. Etapa quinta, estamos xa empezando a vencer o camiño Arou-Camariñas. Entón se chama o Camiño dos Faros. Se ides á páxina do Camiño dos Faros, comprobaredes atónitos
que eles non saben cantos faros hai. É difícil, eu penso que podemos dizer que hai 12. É mellor damais dizer 12 que 13, porque 13 é un número que ten unhas connotacións que mellor non, non? Entón, estes faros serían o das Sisargas, que son nas illas en frente de Malpica, o de Nariga, Roncudo, Laxe, Camelle. Isto se pode considerar un faro ou non, o farol do Porto, pero se consideramos os farois dos portos, hai máis de 12, porque en Malpica hai un farol no Porto, etc. O Vilán, que é o que vamos ver entre Arou e Camarillas, Villueira, Soberano e Lago, que están na ría de Camariñas e Muxía, igual que o de Muxía, e logo finalmente Touriñán e Fisterra. O sea que son basicamente estes 12 faros os que imos ir vendo. Algúns son faros pequeniños e outros son faros espectaculares, como son o das Sisargas, o de Nariga, o Vilán, despois máis ou menos Touriñán e Fisterra. O faro Vilán, que nos pasa? Sin dúbida o máis espectacular e ao mesmo tempo o máis presente, porque o empezamos a ver moito antes de chegar a él e o vemos durante moitos kilómetros, non só entre Arou e Camariñas, sino que despois deixamos atrás Camariñas e chegamos a Muxía, seguimos vendo o faro Vilán, pasamos Muxía e até que pasamos ao que sería a vertente de Touriñán, seguimos vendo o Vilán. Entón, é o máis espectacular e o máis presente. E isto me suscita unha meditación, é que despois de ver este faro que é tan maravilloso, que podo ver de aquí a Fisterra, non? Entón, suscítame unha meditación sobre o telos, que podemos telos como finalidade e final, as dúas cousas. De feito, en galego podemos xogar con o fin e a fin. O fin é a finalidade e a fin é o final, non? E entón, pensar, cando estamos facendo o camiño, que estamos procurando un obxectivo e entón vamos ter a satisfacción ao atinxir o obxectivo, ou estamos disfrutando xa co desenvolvimento, co que está no propio camiño. Entón, esta reflexión volvo outra vez á meontoloxía, a non ser, a este afrontar o non ser, e a forma de afrontar o non ser é procurar o posible, explorar o posible. E de alguma maneira establecer fins nos dous sentidos, fins como desenvolvimento e fins como obxectivo. E esta reflexión sobre os fins, e dado que tamén me entran dúbidas sobre o camiño ao ver o Vilán, pois nos permite unha reflexión, penso que sobre, cando pensamos fins, medios, obxectivos, o fracaso. É dicir, pensade que eu estou aquí unindo fragmentos de existencia e entón digo, bueno, hai cousas que conseguín e que as conseguín, pero ao conseguilas me decepcionaron. Ou hai cousas que non conseguín. Aquí fracasei, aquí me decepcionei. Dito así, volvendo ao tema xeral, exemplo de decepción, vou poner aquí, poño en plan así bruto, a ecoloxía, non? A pesar de que eu veño aquí a reivindicar isto, non? A ecoloxía tinxe a política, a cultura política contemporánea dunha forma global e a ecoloxía, sin dúbida, non é só unha, digamos, filosofía emancipadora, sino que tamén, como pasa con todas o que son as ideoloxías, é unha ideoloxía no sentido que llamarse a palabra ideoloxía, un instrumento de dominación, e a ecoloxía o é. É dicir, a ecoloxía temos que desligalo, pero eu vou unir, é dicir, a brecha social, a diferenza entre ricos e pobres nos últimos 25 anos aumentou brutalmente. E un dos factores é, sin dúbida, a ecoloxía. Digamos, a ecoloxía serve para disfrazar políticas que incrementan esta brecha social. Por exemplo, non? Isto lo digo así. Ou, no caso de Galiza, as políticas
digamos, emancipatorias con relación a Galiza, bueno, penso que non están moi boiantes, de feito se fala dunha situación de emerxencia, etc. Bueno, tú por meter aquí un toque pesimista, non? Que hai que meter un toque pesimista, non? E, entón, último punto sobre o telos, o fin, non? Finalidade e final. Os meus 3 telos sería unir trozos da ruta, unir fragmentos da existencia, e logo o que vos decía, o sentido. O sentido, que a procura, a abertura do sentido, que se empeza no momento que nos ponemos a camiñar. E aquí me pregunto por a posibilidade de un terceiro sentido. Utilizo esta palabra terceiro sentido, algo imprevisto, un efeito aleatorio, inconsciente, algo que sucede, unha persoa que chega e que non esperamos. Bueno, abro estas dúbidas e, como vos digo, esta quinta etapa, estou moi satisfeito con todo o feito até aí e me pregunto se xa atinxín, a pesar de que non unín todos eses trozos do camiño, nin todos os fragmentos de existencia, como xa logrei moito, digo, que me pode esperar de aquí ao final, inclusive dunha maneira moi prosaica. Estamos borrachos de beleza. Pode haber máis. E que pode haber máis. Vale. Camariñas Muxía. Vedes que aquí vou escorar un pouco por unha liña que podemos denominar mística. Entón, unha iluminación. Realmente, isto o pensei antes, un pouco antes, que é unha iluminación. Unha iluminación, podemos dizer, unha ocorrencia ou impresión cognitiva afectiva. Unha iluminación sería aquilo que vos dixen ao principio. Eu encóntrome só naquel deserto natural, naquela soidade, e entón teño un flash. Soidade igual a liberdade. Iso é unha iluminación. Pero tiven máis até este momento. A natureza, ver a natureza como un habitáculo. Iso é outra iluminación. Ou a beleza. A beleza, é dicir, que me produce un flash, que podemos dicir o prazer. Bueno, entón, aquí me pregunto se indo de iluminación en iluminación podemos chegar a algo como unha experiencia estática, unha éxtase. Sexa por unha iluminación continua ou por unha suma de iluminacións. Vale. E entón aquí pego un salto e, como vedes, poño aí, noite na praia. Bueno, creo que dentro das cousas que ao longo destes 40 anos que me pasaron ao longo facendo o camiño en lugares do camiño, pois esta experiencia podía ser de unha maneira un tanto inconsciente, un motor para que eu decidise facer o camiño inteiro. E esta noite, que foi hai 40 anos, digamos, quizáis ten o atractivo de que en aquel momento eu estaba no inicio da miña vida laboral. E como agora estou no final da miña vida laboral, non? Pois, de alguna maneira, hai unhas semellanzas, non? De alguna forma, non sei como é a vosa experiencia, envellecer e volver a ser xoven, digamos, é a miña experiencia, é dicir, na medida que envellezo, pois vexo que de alguna forma rexuvenezo mentalmente. E entón, aquí podería haber un punto de atracción, de aquilo que pasou ao inicio da miña vida laboral, atraerme porque estou justamente no limiar, no umbral agora do final. Que é isto? Xa veredes que non é nada. Íamos de acampada, varios amigos, e tal, e acampamos na proximidade de unha praia, que é a praia do Lago, que se chama así, que está en frente de Camariñas. En Camariñas hai outra que se chama tamén Praia do Lago, non vos confundades, pero esta que está en frente. E eu non podía dormir, puxemos unhas tendas, tal, pero estaba unha noite moi boa, e puxemos os sacos fora, e nos tiramos nos sacos. Eu non podía dormir, e entón merguín, e fun
para a praia. Serían as 2 da mañá ou algo polo estilo. Entón, estiven pola praia, na praia hai un faro, estiven no faro, ao pé do faro, me sentei, camiñei pola praia, polo piñeiral que hai por ali, e ali había só unha construción, que era un bar que estaba pechado, e ao lado outra construción que eu supuxen que sería outro bar. É dicir, de feito, a comprobación histórica comprovei que era outro bar. Entón, eu estive no faro, na praia, e sentado na parede aquela en construcción, pensando deliberacións, que vou facer, como vos digo, estaba no inicio da miña vida laboral, como vou pasar e facer as vacacións, os próximos días, e meditacións en xeral, pero vaguidades, podemos dizer, que se unían con sensacións. Aquelo era unha noite cálida, moi agradável, eu estaba vendo a ría, luces, entón pensaba, estarán pescando, ese barco vai para ali, aquelas luces será Camariñas, logo escoitaba os sons dos piñeiros, etc. Entón eran como iluminacións breves, tenues, que o que contribuíron era a facerme sentir como se na natureza estivese nunha casa, nun habitáculo, en algo que me acollía. Isto é interesante, pois pensade, pois eso que tería eu, non me acordo, 20 e tantos anos, e que estás nesa situación indefinida, de que aínda estás en parte na casa dos pais, en parte vives por fora, etc. Entón, esta noción e de que tens que conseguir un traballo un pouco fixo, tal, de habitáculo, de sentirse como xa na natureza xa teño todo, ese tipo de sensación. Iso é o que lle poño éxtase, que non houve ninguna éxtase, senón isto como un aparéntese que se abre, que dura unhas horas, e un estar fora, é dicir, unha detención, un estatismo, etc. Nada máis, e que, ademais, non se debe a ningún tipo de estimulación, excitación, de nada, senón que eu, en esa época, traballaba durante a noite, dormía durante a mañá e tamén traballaba pola tarde. Entón, que pasaba? Que, como quedara con estes amigos, variei o meu hábito e tiña que dormir pola noite. E máis ou menos iso o conseguía, porque pasei como 4 ou 5 anos facendo isto, de estar traballando pola noite. Entón, pois non dormín, pero estaba desperto porque, como non tiña o hábito de dormir pola noite, pois estive desperto. E a isto, diríamos, o que chamaría eu, en este caso, éxtase. Este podería ser un motor do meu interese para facer o percorrido. Esta éxtase non como unha repetición que eu buscase, que non o buscaba, non fun para nada pola noite por ali, pasei durante o día, tranquilamente, estive por aí sentado varias veces, senón como un exemplo. Vale, vamos outra vez a deontoloxía, entre Muxía e Nemiña, esta é a penúltima etapa. Entón, o ser ameazado polo non ser nos obriga a comprometernos, a responsabilizarnos, podemos dicir, pola existencia do ente. Podemos fazer aquí un xogo de palabras, do ente, ou seja, do liente, que sofre, etc., pero simplemente do ente, de calquer ser, e empezar por si propio, temos que facelo, Entón, temos que facer esta responsabilización necesariamente, porque o non ser nos ameaza de continuo, e temos que facelo. Entón, teño aquí, continuando a reflexión, a Virxe da Barca, monumento á ferida. A Virxe da Barca é unha capela que verdadeiramente o que simboliza é o auxilio que debe prestar a Virxe pois a todo o que ten que ver co mar. Digamos, invocamos a Virxe para que nos defenda do mar. O monumento á ferida é o contrario. É dicir,
nós temos que defender o mar de nós mesmos. Digamos, cambiou a situación con relación á natureza. É dicir, antes tíamos que invocar a deuses, etc., para que nos protexesen da natureza, e agora nós mesmos temos que protexer a natureza de nós. Entón, aquí fixen unha reflexión que a vou saltar, pero no punto sobre as ideoloxías tradicionais ou modernas. Eu empatizo máis coas modernas, pero as dúas teñen estas dúas caras, de liberación e de dominación. As dúas, eu empatizo máis coas modernas, entón me parece que teñen máis razón, porque eu estou situado aí, pero o aspecto de dominación o teñen exactamente igual. E entón, o que acabo de comentar sobre o compromiso, justamente, na medida que nos decepcionen ou nos fracasan, o que fracasemos, iso que fai, redobrar a nosa necesidade de compromiso. Digamos, porque se non o facemos estamos absolutamente perdidos. É dicir, que a decepción e o fracaso, digamos, son un motor deben converterse esa negatividade nun motor positivo. Este compromiso, entendo, ético-político, ético digo no sentido persoal, os compromisos persoais que asumimos no noso entorno, e político institucional social. Facendo esta distinción, eu diría que o compromiso é necesario para que o lazo social, o lazo social, que moitas veces é o lazo dunha forca, por suposto, pois non sexa só necesidade, senón algo que se produce como un choque de forzas, inclusive se avanzamos un poquinho máis con unha certa regulación de intereses, senón, como se di vulgarmente, temos que intentar converter a necesidade en virtude. Entendendo por virtude, escapar, se queredes, do réxime da necesidade e entrar nun certo réxime de liberdade. Entón, por unha parte, o compromiso é necesario para iso e tamén para a propia realización persoal, entendida nun sentido, unha combinación típica da filosofía de autarquía máis autonomía, no sentido de suficiencia. Necesitamos conseguir unha suficiencia, ter unha suficiencia, ter un nivel de vida digno, iso é algo absolutamente básico, e só desa maneira podemos exercer unha autonomía, ou seja, unha capacidade de decisión. Todo isto nos leva a reflexionar en que medida somos suxeitos, que relación temos coas nosas accións. Isto o digo, se somos meros executores de accións, somos actantes, sin máis, que é o que somos habitualmente, ou actores, cando representamos algún papel que outros nos dan, e algunhas veces autores. E o ideal sería ser actor-autor, é dicir, escrever o noso papel, non? E, de alguna maneira, ponemos aí o outro, nese mundo que se abre aí. A acción significa unha relación con algo que facemos, pero que facemos tamén con outros, non? Entón, as persoas, etc. Isto para xa rematar e non afogarvos, que sería moi propio do Camiño dos Faros morrer afogados todos no mar, que entrase por aí o mar. Entón, final, Fisterra. Na miña Fisterra é o punto final, se suman as tres cousas, a ruta, se completa, os fragmentos de existencia tamén se completan, todo se uniu na biografía, e inclusive o sentido. Hai algo que destacaría do feito. Eu, inicialmente, cando as 3 veces que fixen o Camiño, etc., sempre fui moi escéptico con relación ao final, é dicir, con Fisterra. Por que? Por 2 causas. É dicir, eu paso totalmente do mito de Fisterra. Para mí é exactamente igual que outro lugar. Todo ese tipo de cosmogonías, todo eso, paso total. Total. Entón, para mí non significa nada de nada. É dicir, entón, por unha parte. E por outra parte, tampouco nesa unión de fragmentos de existencia tiña eu
como quen di, nada especial, polo menos nada especial que eu quixese revelar. Entón, tampouco me interesaba Fisterra. Que pasou? Bueno, sobre todo a terceira vez que cheguei a Fisterra, pois vin que o feito de atinxir un obxectivo, aínda que eu non, cambia as cousas, cambia a noción en outros obxectivos que eu falaba de decepción e fracaso, atinxir este obxectivo que é andar os 200 kilómetros, chegar ali, tal, quitarse os zapatos facendo idiota e tal, pero bueno, como en outras etapas que hai que quitarse os zapatos de vez en cando, non? Entón, bueno, hai algo que fai que fagamos unha avaliación ao chegar ali, do percorrido feito, do obxectivo alcanzado, e facemos toda unha avaliación. E a primeira avaliación que facemos é: eu cheguei até aquí, acabo de facer estes 200 kilómetros, no meu caso, prácticamente 400, porque para ir só teño que facer ir e volver en cada etapa. É dicir, que non, excepto cando collo atallos e cousas polo estilo. Entón, que podemos facer? Pois digo, bueno, eu acabo de disfrutar dunha experiencia impresionante. Xa só o aspecto da beleza pois me deixou absolutamente borracho, digamos, moi contento, moi satisfeito. Que podo facer? Facer así, o sea, desentenderme, ou, de alguma maneira, comprometerme. É dicir, que podo facer eu co camiño dos faros e polo camiño dos faros? Ou me desentendo ou me comprometo. Isto é o compromiso e é no que nos pon a deontoloxía enfrente, en xeral. En este caso, dicir, bueno, pois entón, pois me vou facer da asociación do camiño dos faros. Ou o que fixen eu, digo, non, vou escrever o camiño dos faros e vou contribuir á difusión, á preservación, á conservación. Vale. O compromiso é sempre optar entre compromiso ou desafección. E eu simplificaría con estas iluminacións que fun apuntando, con aquelas cousas que nós temos, pero que non merecemos, é dicir, non as merecemos, e tampouco temos ningunha obriga de devolverlas, de corresponder. Son o que poño aí a débeda social, o que lle debemos á sociedade, entendendo a sociedade nun sentido moi amplo. E serían estes bens básicos, necesarios para unha vida digna ou feliz, que eu fun apuntando nesas iluminacións. É dicir, a liberdade. Bueno, o contexto social nos entrega unha liberdade. Digamos, con relación á natureza, non profundicei máis aquí, porque non era natureza como habitáculo, a seguridade. Habría ese outro ben que é a seguridade. Ou coa beleza do prazer, o prazer pasaría á saúde. A saúde, é dicir, bens básicos. E habería outro ben básico que nós recebemos socialmente, que podemos retribuir ou pasar de todo. No contexto no que nós estamos, hai moitas persoas que non receben estes bens básicos, por suposto. Deberían, pero non o receben. Sería a racionalidade. Eu aquí son defensor prioritario da racionalidade. A racionalidade no que vou acabar con iso, retomando a idea da iluminación. É dicir, cando eu camiñaba achegándome ao faro Vilán, nun sitio vin que o camiño variara. E entón, variara e en vez de subir por un monte, bordeaba o monte. E eu o ano anterior subira polo monte e ao volver, como vos dixen que teño que facer ida e volta, intentei bordear o monte, pero non o conseguín. Había hai unhas caídas notorias, cheguei a unhas alturas e tiven que dar a volta e pasar polo monte. E o ano seguinte me encontrei
que ese lugar polo que eu non conseguira pasar estaba convertido no camiño. E iso me deu para reflexionar o que é a transición da alternativa ao oficial. Eu busquei unha alternativa un ano e o ano seguinte aquilo era o oficial. Vale. Pero aparte diso, aparecía a palabra camiño, isto como se chama paz. E entón, camiño, entón con eso lembrei un libro que se chama O da Mapada, ou seja, un clásico do budismo, tal, e comecei unha reflexión mentre ia andando sobre o nirvana. O nirvana que é a experiencia basicamente do nada. E me preguntaba se un occidental, como eu mesmo, non? Podía experimentar o nirvana. No meu caso, pois o descartaba. Entón, contrapoñía, pensando no nirvana búdico, empecé a pensar en San Juan de la Cruz, Teresa de Ávila, Ignacio de Loyola, e entón isto contrapoñendo isto nirvana e éxtase como unha, me parecía, por exemplo, para min que son digamos, teño unha dose de nihilismo elevada, non bastante grande, é imposible unha experiencia de plenitude que non vai acompañada dunha experiencia de vacío. Claramente, vamos, non pode ser. Entón, pensei que a éxtase, se existía para min, tiña que ser unha combinación de vacío, plenitude e acción, que era algo que se me ocorrea lembrando pois algunhas cousas de Ignacio de Loyola, sobre todo de Ignacio de Loyola, e tamén de Teresa de Ávila e de San Juan de la Cruz, non? E aí ven o tema, digamos, das persoas ou dos encontros, non? Entón, como vos dixen, o camiño, se o facedes no verán, encontraredes algunhas persoas. En xeral, se o facedes na primavera ou inverno, nos fins de semana, nos arredores das vilas polas que pasa, pode haber xente paseando, pero o normal é non encontrar ninguén en absoluto. Moitos quilómetros sin encontrar ninguén. É máis fácil encontrar alguén entre Muxía e Fisterra porque coincide co Camiño de Santiago. E entón, hai algunhas persoas que se perden do Camiño de Santiago porque miran e ven que hai un camiño na costa. E entón, fan ese trozo entre Muxía e Fisterra polo Camiño dos Faros pensando que van polo Camiño de Santiago. E entón, hai fácil encontrar algunha persoa, non? Entón, aquí os encontros, digamos, para reflexionar sobre, diría, a racionalidade, digamos, as coincidencias que pode haber ou confluencias. Coincidencia, encontramos a alguén e nos paramos con alguén. Confluencia, facemos un trozo de camiño en común, non? E de algunha vez pode aparecer un maior achegamento, por así dicelo, de tal maneira que, simplificando moito, as coordenadas, o lugar e o tempo no que estamos, estas coordenadas xeográficas, se sustituyen por coordenadas persoais. É dicir, unha conversa que se inicia e esa conversa, que é unha forma de verse e de falarse, pois adquire, digamos, un certo sentido, non? É dicir, verse, vemos a alguén que non coñecemos e, de alguma maneira, iniciar un intercambio de fotos, é dicir, de imaxes. É dicir, nós somos imaxe e, fundamentalmente, somos fotos. Fotografamos mentalmente ao outro e deixamos que nos fotografe. Posamos para que nos fotografe, pero podemos
de alguna maneira, ás veces isto se rompe e se produce, como vos dicía antes, a visión, é dicir, a alucinación, é dicir, unha imaxe borrosa. Coa palabra é máis fácil de entender, porque cando encontramos a alguén que non coñecemos, descoñecido, a palabra é romper ese muro de silencio, e hai dous muros, o silencio absoluto, que é o feito de non ter falado nunca con esa persoa, o descoñecimento absoluto, e logo o silencio táctico, que o silencio táctico é unha forma de comunicación que nós utilizamos continuamente. Calamos para transmitir algo que nos interesa. Bueno, pode darse o caso de que se rompa tamén o silencio táctico. Entón, pasaríamos da conversa ao que podemos chamar a convivencia. Puxenlle a palabra convivio, porque é unha mistura así entre convivencia e banquete. Recordando o banquete de Platón, o convivio. Podemos pasar. Entón, de alguna maneira, se pode producir unha transferencia, é dicir, unha reconfiguración, un reinicio, e a isto é o que eu lle chamaría éxtase, estar por fora, andar por fora, e que eu ligaría directamente coa racionalidade, coa experiencia dese ben que é a racionalidade. Podemos simplificar moito facendo unha referencia filosófica e dicer que un encontro logrado pois é aquilo que describe con outras intencións un filósofo contemporáneo que se chama Karl Otto Appel nese artigo maravilloso que se chama A comunidade ideal de comunicación e os fundamentos da ética. Podemos quedarnos con iso. E é un exemplo de racionalidade. Bueno, vos vou ao final xa. Cal é o final? Estamos en Fisterra, pois xa, no meu caso, volver ao traballo. E o título, Senda, é o camiño feito, mar, este bordo do camiño, e a eira é o traballo. A eira é algo que mistura o ocio e o traballo, porque a eira tamén é un lugar de encontro de ocio, pero sobre todo de traballo. No meu caso, a volta ao traballo significa transformar a ruta a través do traballo en libro. É dicir, el libro que tedes o libro produto, o Camiño dos Faros. É dicir, esta é a imaxe do que foi a presentación en Malpica, que é o punto inicial do camiño, que foi o 21 de agosto do 24. Entón, bueno, pola miña parte, non digo nada máis e fico aberto a calquer cuestión que queirades e reitero o agradecimento pola atención que me tedes dispensado.